Pois somos a Asociación Cultural Sarricanta e dedicámonos moito a cantar, que é o que nos gusta. Cantar, facer foliadas, cantar en festas, e é o que nos gusta e nos apetece. Este proxecto naceu no ano 2003, no mes de outubro, pois un grupo de persoas decidimos xuntarnos e formar un coro e tiñamos pois un nexo común que era que a todos nos gustaba a música. Con que palabra nos definiríamos? Familia. Non hai cumpleaños, o santo, o tal, que non se celebre. Estamos cantando un ratinín e logo pois tomamos el vino, lo que sea, lo que traigan, cada un trae o que le parece, non? E terminamos facendo unha foliada. A música coral o que fai é que enriquece tamén a música tradicional. Digamos que é unha continuación, como unha unión tamén, pois vas transmitindo esa tradición e esa cultura nosa, vala transmitindo a outras xeracións, a xente máis nova. Cando vamos por aí adiante, e é unha cosa moi curiosa que hai veces que temos que ir 2 días, porque as mulleres que lles toca cociñar o día da festa do pobo, queren ir a vernos, entón piden que vayamos o seguinte día para poder ir a escoitarnos. Ou ver chorar homes cando cantamos, o temos visto moitas veces, e iso a verdade é que te emociona, non? O bonito do galego, do idioma e da cultura galega é que é moi rica musicalmente. A música galega para min é especial, para nós é especial, ten tanto en instrumentos, porque temos instrumentos moi variados, de feito aquí en Sarricanta tocamos algúns, tocamos pandeiretas, tocamos pandeiro, tocamos tambor, tocamos culleres e logo tamén pois oralmente a poesía oral galega pois é moi rica. Tenemos que poner en valor a cultura e entonces nosotros por facerla e os demás por apoiarla. Claro. Si non, dice unha canción, o galego perderemos, aunque cantemos todos, se non lo falamos todos, o galego perderemos. Quere decir, tenemos que estar todos en esta loita, apoiar a cultura, a lingua e as tradicións do noso povo, porque son moi variadas e moi ricas. Eu creo que agora que está tan de moda eso de los festivales, es moi importante que se faga un festival absolutamente en galego. Estamos aí con nosa música, con nosas tradicións, con nosa cultura, dicindo, isto é Galicia. E é moi importante este festival.